preparando todo este gabinete do Capitán Nemo, que hoxe vai ser o noso escenario improvisado. E, bueno, isto é un pequeno recital concerto que se chama, aquí un petit comité, que se chama Das que estrelecen, e explico vos un pouco o nome. Isto procede, bueno, é un concerto que pecha un ciclo. O ciclo comezou cunhas charlas en febreiro, que se chamaron Estrelecidas, sobre ciencia, arte, literatura e igualdade. Entón, a temática vai ser un pouco esa tamén, a que levaremos no longo deste recital. Haberá textos, poemas e música tamén. E quería comezar con unhas palabras, bueno, primeiro agradecendo primeiramente a esta casa, a Casa dos Peixes e os Museos Científicos da Coruña, agradecendo a Marcos Pérez Maldonado, seu director técnico, a Viviana García Visos, a Lidia, que está tamén aquí acompañándonos, a todas as persoas que fan posible que esteamos hoxe aquí, tamén a Deputación da Coruña, no seu Servizo de Igualdade, que é quen apoia esta iniciativa completa, incluído este concerto. E estamos nesta casa, que é un lugar, bueno, como vedes, fabuloso para facer calquera tipo de intervención artística, musical. Non podemos berrar moito, que os peixes secas estresan, así que non imos facer, como tiñamos pensado, o concerto de heavy metal folk. Tivemos que cambiar no último momento. Facemos cousas máis suaviñas, estaría máis Gastón, me parece que aquel, o tiburón, que está por ali atrás, que xa se chegou aí a cotillear un pouco. É aquel, non? Sí, non sei. Sí, que é verdade? Sí. Claro, supoño que cando mencionei o tema dos peixes, pois xa dixo, son eu o protagonista, a estrela da noite, non? E bueno, aquí temos 4.000 millóns de litros de auga do Océano Atlántico rodeándonos, que non é pouco, non sei cantos peixes hai, macheareles, e queremos, bueno, pues dedicarlle isto aos peixes, claro, en primeiro lugar, que van a estar aturándonos mostelles a música ou non, e a todas as persoas que tamén escoitarán isto, xa que se está a gravar e se pendurará nunha canle, porque non puderon estar aquí hoxe, non? Así que quería comenzar con as palabras de Luisa Villalta, que é unha poeta coruñesa que finou hai uns anos e a que lle dedico todo este ciclo, xa que, bueno, foi premiado nun concurso de ideas que leva o seu nome, Luisa Villalta, e ela, pois, un pouco tamén, ela era música, era violinista, e un pouco, pois, tamén a inspiradora de todas estas iniciativas. Ela nun poema di: agora fecho os ollos e abro un firmamento por estudar aínda. Este é o firmamento que quero que escoitemos. Acompáñame dous músicos fantásticos, que son Fernando do Campo, que vai tocar, bueno, violín, pero máis cousas, toca o pandeiro, a pandeireta, percusión, voz tamén, e Juan Varela no teclado, no piano. Aí imos comezar, pois, deixándonos ir, así que aí imos. Déixame. Ay, la, la.
tema tradicional que creo que é o que máis canta do que imos darches aquí aos nosos compañeros, non? Emigradas do ventre das supernovas entre o mantel de flores e a Vía Láctea exploran os 7 mares, estrelecen de curiosidade. Como vos dicía, temos 4 millóns de litros de auga atlántica que baña os osos de Xerión, do xigante Xerión, que nos rodean. Así que os rodaballos, os seta máxima, esculquen desguello as vosas reaccións. Que o gran tiburón touro, o Carcarias taurus, arreguice os dentes como unha soprano arreutada, e o como máxico corno do narval, que tendes aí detrás, e que non se vos crave no corazón, que a música flote no voso interior, filamentos de sargazos, e se disolva como a caligrafía dunha carta nun galeón afundido. Non saquedes o periscopio, nin o móvil, o mundo exterior, de aí fora. Ficade aquí neste gabinete co tímido peixe anxo, escuatina, ao que lle presta Camille Saint-Saëns, por exemplo, e mimetizade como el, como peixe anxo, co fondo. El faino para chorar feliz, porque é un emotivo e emocionante peixe. Emocionadevos coas xardas irisadas que len haikus, entre douradas as disparos aurata dodecafónicas, nestas hidrotopías onde un trilo e ondas do mar do Rozán, onde unha música para o que non está escrito. Esas estrelecidas son mulleres que chamenas estrelecidas porque o verbo estrelecer significa ir aparecendo estrelas na noite. É un verbo que non ten unha traducción exacta no castelán, por exemplo, ou, non sei, no inglés. E estrelecer é encherse o ceo de estrelas, aparecer as estrelas. E acontece que moitas mulleres que se dedicaron á ciencia preto de nós, ao longo da historia, non son coñecidas. Temos que facelas estrelecer. E un deses casos é o primeiro que traemos, que é o de Ángeles Alvariño. Ángeles Alvariño foi unha rapaza como a ti, que estaba emocionada, que naceu aí ao lado en Ferrol, e que estaba emocionada cos peixes, gustaballe moito o mar. E entón estudou oceanografía, que é a ciencia que estudia os océanos. Marchou a Madrid, logo marchou a California, e a muller fixose experta nuns animaliños moi pequeniños que están no océano, que non se ven, non son como estes peixes tan grandes e tan visibles, senón que son pequeniños e chamase zooplancton. Son uns organismos microscópicos que ao mellor non soan por Bob Esponxa, por exemplo. Plancton é un personaxe de Bob Esponxa. Pois o zooplancton, como plancton, son os microorganismos que algúns destes peixes poden comer tamén. Algúns deses microorganismos brillan na escuridade, son bioluminescentes, como por exemplo isto, non? Que brilla tamén, pero bueno, se brilla con unhas pilas. Pero os microorganismos brillan grazas a unhas moléculas que teñen no corpo, unhas enzimas que se chaman luciferina, e fainos brillar. Bueno, pois Ángeles Alvariño estudaba eses microorganismos, estudaba tamén algún tipo de medusa, uns que se chaman sifonóforos, ketógnatos, e puxo nome, ela, esta galega de Ferrol, que traballou tanto nos Estados Unidos, puxo nome a 22 especies de ketógnatos, sifonóforos e outras especies de plancton. 22. E era unha muller tan pavera, diría eu, tan parandeira, que, por exemplo, hai algún deses nomes que vos vou ler algún par deles, pero o primeiro, por exemplo, que nomeou era o Sagitta Vieri, de 1961. Tamén atopou, por exemplo, un que chamou Sagitta Scripsae, pero logo empezou xa a poñer nomes de cousas que eran así familiares para ela. Por exemplo, houve un deses
destes zooplancton que chamou con nome dos seus pais. E quero que me adiviñedes como se chamaban os seus pais, porque o plancton chamábase Nectocarmen antonioi. Entón, dicídeme, como se chamarían os pais de Ángeles Alvariño? Como serían? Nectocarmen, ela chamou a un peixiño, a un plancton, Nectocarmen, a ti vou te chamar, Nectocarmen antonioi. Como se chamarían os pais? Claro, igual era Carmen e Antonio, claro, esos eran os pais de Ángeles Alvariño. Mira que simpática. E logo, por exemplo, o seu marido, a ver se adiviñades como se chamaba o marido, porque a outro zooplancton tamén lle carcou o nome do marido. Mirad, chamábase outro Lensia eugenioi. Como se chamaría o home desta muller? Uxío, era Eugenio, claro. E todo así, ao final xa ponía os nomes un pouco que quería. E iso pasa en ciencia, que ás veces ponse os nomes da persoa que descubre as cousas e ela de feito dá nome, outras persoas puxeronlle nome a outros plancton, a outras especies, mellor dito, seguindo a ela, non? Hai da Nosaguita alvarinoae por Ángeles Alvariño ou Litzia alvarinoae. O viño albariño non ten nada que ver con Ángeles Alvariño, vale? E outro, vai por outra rama. Vale, bueno, pois esta é a primeira muller que quería facer estrelecer para vos esta noite. E unha cousa que vos quero contar é que cando estes zooplancton florecen, digamos, na primavera, hai un término que se chama bloom, que, ademais, agora vese moi ben coas imaxes por satélite, coas imaxes incluso da Estación Espacial Internacional, vese as imaxes do bloom, é dicir, o zooplancton florecendo pois no mar, e pasalle como as árbores. Entón eu escribí algúns poemas, un poema que tiña que ver con iso. E vou vos ler, é moi curtiño, e ten que ver, pois, neste caso, co fitoplancton. O fitoplancton son as plantas, digamos, de plancton, o zooplancton os animaliños. E hai unha zona de España que ten, pois, o bloom, e despois escoitaremos un tema que ademais se titula Bloom. Quero facer contigo o que a primavera fai co fitoplancton do Golfo de Vizcaya. Facer contigo o que a espiral logarítmica fai coa cuncha das muginas. Contigo o que o polvo fai coa tinta, o que a tinta fai coa folla, o que a folla fai coa lingua. Bloom.
A lúa. A lúa é un dos elementos máis maravillosos que hai no ceo, non? É un dos obxectos que coñecemos dende sempre, que inspirou cantidade de poemas, cantidade de textos, de libros, de cancións. E Isaac Asimov, que é un dos pais da ciencia ficción, dicía que a lúa era importante para os seres humanos, que tiña como tres poderes, non? Porque grazas a ela, primeiro, foi o primeiro obxecto co que pensamos en sair da Terra, non? Primeiro, que vimos un pouco, así un pouquiño a man, está a 380.000 kilómetros, entre 375 e 400 e pico mil, pero e foi así o primeiro no que quixemos, de feito, puxemos un pé, non? Por lo menos os homes. Cantas mulleres foron a lúa? Sabedes cantas mulleres foron? Non, é para falar, que estamos en petit comité. Sabedes cantas mulleres foron? Soabos así algunha que fose? Ninguna. Foron 12 persoas, así vos digo, dende 1969 ata 1972, dentro do programa Apolo da NASA, chegaron a pisar a lúa 12 persoas. E desas 12, 0 mulleres. Sí, porque ás veces hai xente que di Valentina Tereskova, non, Valentina Tereskova subiu a órbita, estivo en órbita dando varias voltas, vomitou unhas cantas veces de feito, pero non chegou a lúa. Entón, a lúa é ainda unha conta pendente, non? E de feito hai unha misión, a misión Artemis, a programa Artemis, que era a irmá de Apolo na mitoloxía, para, en 2024, regresar á lúa, porque a lúa segue estando aí. Isaac Asimov dicía que ese era o primeiro paso, non, que demos. Tamén o que nos fixo, ademais, desenvolver a ciencia e a matemática, porque coas medicións sobre a lúa e as súas posicións comezou boa parte da ciencia moderna e incluso da antigüidade, claro. E tamén a ciencia segue sendo inspiradora e segue sendo romántica, non? Entón, a lúa segue sendo inspiradora e segue sendo romántica. Entón, son os poderes que ten a lúa. Hai unha muller, Emma Converse, que non se coñece moito, era unha xornalista, que en 1881, ela vivía en Rhode Island, nos Estados Unidos, e mirou por un telescopio. Había unha observación pública, como agora fan, por exemplo, agrupacións astronómicas, nesta cidade hai unha, que é a Agrupación Astronómica Coruñesa IO, e hai observacións que se fan públicas moitas veces. E ela mirou e escribiu isto, un fragmentinho moi posible, vale, traducido a galego. Nada máis impactante en astronomía que a absoluta desolación e morte a reinaren na superficie de Xiz dese planeta morto. Sen nubes que varíen o ceo, o solpor que prolongue o día, sen son que rompa o perpetuo silencio. Cráteres inmensos, profundas gretas, outeiros redondeados e as cicatrices de contusións impoñentes son todo canto queda de rexións que foron probablemente tan habitables algunha vez como a propia Terra. A vista do terminador foi o máis interesante. No canto da liña de luz crevada que caracteriza o seu aspecto a simple vista, o límite rugoso da lúa estaba conformado por cornechos de luz radiante como astas de cervo ou formacións de coral. Eses eran os cumios das montañas lunares, alumeados polo sol, que xusto mencía por ese lado. Os brillantes picoutos eran tan extraños e tan fabulosos como a velos, malia que os seus únicos admiradores éramos observadores a 385.000 kilómetros de distancia. Emma Converse, 1881. Hai máis de 100 anos que xa unha muller describía poéticamente unha visión da lúa. E
E para falar da lúa, temos que falar da lúa, da cara oculta, da sombra da lúa. E hai unha canción que queríamos facer que ten un texto moi breve que é como un haiku e é de Händel, un compositor barroco, inglés, bueno, alemán, pero que viviu e desenvolveu a súa carreira parte no Reino Unido, en Inglaterra, e a letra é super curtiña e fala dunha sombra, precisamente, pero non da sombra da lúa, fala da sombra. Que sombra vos gusta a vos así en verán, cando fai moita calor? Onde vos gusta estar? A sombra de... Dunha figueira. Pois, neste caso non é unha figueira exactamente, pero canta a sombra dun plátano, dun tipo de arce, non? Dos plátanos de sombra dos parques. E é dunha ópera que se chama Xerxes e é Ombra mai fu. A letra é super curtiña, porque o que di é ombra mai fu, di vegetabile, cara ed amabile, suave più. É dicir, nunca houbo sombra de árbore máis dulce e máis agradable que esta. haikus, é como un haiku prácticamente, non? Tan curtiña, bueno, gente fixo a medio. Os haikus son uns pequenos poemas xaponeses de 3 versos nada máis, moi complicados, porque son como parecen moi simples, pero son difíciles de facer, son como unha polaroid, como coller unha foto, bueno, unha
polaroid, ou a foto que sexa, nun instante, cando florece algo, cando, pois non sei, vemos unha gaivota que voa, ou vemos pois un tiburón que se nos achega, non? Que podía ser un haiku que fixéramos aquí entre todos, non? Estes días hai unha chuvia de estrelas. Xa sei que non é tan coñecida como outra, porque a chuvia espectacular do ano, bueno, non é tan espectacular, é que simplemente en agosto hai menos noticias e hai mellores ceos porque están máis despexados, e entón, pois, coñecémolas máis. Igual vos soan as chuvias de estrelas de San Lorenzo, as vaguas de San Lorenzo, ou tamén coñecidas como, non sei se coñecedes outro nome, Lágrimas de San Lorenzo, Vaguas de San Lorenzo, ou as Perseidas. Sabes por que se chaman Perseidas? Sí, porque parece que saen, cando miramos, parece que saen da constelación de Perseo. Ese que se chama o radiante, é o lugar do que parece que saen. E agora hai outras, estes días, o 12 e 13 de decembro, pois xusto esta noite, mañá, o que pasa que, bueno, está un pouco nublado, e chamanse, vos dicir, e idesme a adiviñar, a ver se adiviñades de que constelación saen, vale? Porque todos os nomes das chuvias estrelas teñen que ver coa constelación nas que parece que saen, non? Que parece que xorden, que son meteoros, en realidade non son estrelas, non é unha chuvia de estrelas, é como, máis ben o como din os ingleses, a meteor shower, unha ducha de meteoros, son meteoros. É dicir, son partículas de pó, algúns moi pequeniños, algúns como canicas, ou menos, ou así pequeniñas, pero que entran en incandescencia na atmosfera. E por iso son tan espectaculares e deixan eses zarpazos, non? E agora hai unhas que se chaman Xemínidas. Xemínidas. De que constelación sairán as Xemínidas? De Géminis, de Xémini, claro. E hai outras, por exemplo, que se chaman as Oriónidas, de Orión, e todo así, vale? Xa collestes un pouco o tranganillo, non? De como vai o tema das chuvias de estrelas. As Acuáridas, da constelación de Acuario, pois vai todo así, non ten máis truco. Bueno, pois fixen un haiku sobre as Xemínidas, e di así: choven Xemínidas, meteoros falan de ti sen saber de ti. Ben, a segunda muller que quería traer, bueno, xa me vou traer moitas máis, para estrelecer así unha galega pois que non se coñece moito, é Antonia Ferrín. Antonia Ferrín foi unha astrónoma, matemática, bueno, tiña 3 licenciaturas, química, farmacia, e son nos anos 60, non? E fixo a primeira tese de doutoramento sobre astronomía en España en 1963. Ela traballou no Observatorio de Santiago de Compostela con Ramón María Aller, que igual soa os máis. No Ramón María Aller ten rúa, ten calles, Antonia Ferrín non, é menos coñecida. Pero traballou con el e foi, bueno, pois unha científica brillante, pero non moi coñecida, e quería facela estrelecer, porque ademais ela tiña unha anécdota que pasaba moito frío nas observacións de astronomía, porque se pasa moito frío. Se unha vez ides a unha observación, que é unha cousa que vos recomendo a todos, creo que é o máis maravilloso do mundo, ir a un monte apartado, escuro totalmente, que alguén plante un telescopio, digo que alguén o plante porque eu non sei plantalo, entón xa vou a telescopio plantado, chamase así ademais, plantar un telescopio, e entón observar Saturno, ou observar a Lúa, ou observar a nebulosa, a galaxia de Andrómeda, ou algunha nebulosa, ou algún planeta dos que nese momento agora vai haber unha conxunción o día 21 de decembro que é maravillosa entre Xúpiter e Saturno, que levan pois, todo o ano facéndose as beiras e van ter unha conxunción fantástica, non? Algo que non se ve. E bueno, falando de as observacións, pasase moito frío, é moi bonito velas, facelas, e observar planetas ou estrelas, pero pasase un frío tremendo, porque normalmente estás no medio do monte. E ela dicía, Antonia Ferrín, esta astrónoma, que estaba farta de pasar frío porque nesa época tiña que levar saia e non podía usar pantalóns porque estaban mal vistos. Nos anos 60, 70 estamos falando, non?
E, bueno, a min gustaríame lembrar o caso de que na Coruña, precisamente, houve un escándalo a principios de século porque unha muller levou unha saia pantalón. Falo de 1911, moito antes de que... Bueno, cando naceu Antonia Ferrín, Antonia Ferrín naceu un pouco despois, en 1914. E bueno, que xa había saias pantalóns e mulleres con pantalóns nos anos 60 e 70, pero bueno, ainda estaba mal visto, non, que unha muller levase a unha observación saias e ela estaba farta de pasar frío. Esa era a anécdota de Antonia Ferrín. E quería lervos un pequeño testiño, son un cachiño nada máis, antes de entrar na Vía Láctea, porque temos un tema sobre a Vía Láctea. E o texto ten que ver coa idea de que somos pó de estrelas, que é unha frase que seguramente escoitaríades, que estamos feitos, o noso carbono, todo o que estamos feitos, o ferro, o calcio, todo xurdiu do ventre dunha supernova que estuvo, unha estrela xigante que estuvo en supernova, non? E os elementos químicos realmente sufren transformacións increíbles, pero son sempre os mesmos, os 118 da tabla periódica dos elementos que aprendimos no cole, non? Que terás que aprender ti tamén, a tabla periódica. E nos, bueno, estamos feitos, se un alienígena, imagina que un marciano, bueno, os marcianos, un alienígena viñera agora, vería que estamos feitos de carbono, e que somos unidades baseadas no carbono, que non somos moi distintas a unha árbore, ou que non somos moi distintas a unha formiga, ou a estes peixes, probablemente non nos distinguiría. Entón, bueno, fixen un poema que fala dese carbón e do carbono, do que estamos feitos, do carbón, do que está feito a mina de grafito dun lápis, que é o mesmo elemento químico do que se fai, do que está feito o diamante, o que pasa que nunha estructura atómica diferente. Entón, o poema di así: deste carbón sairá o meu diamante, das cousas pequenas comporase o cosmos, nas areas finas vivirá un beizo, na palma dunha man a liberdade. Destas brutas fondas sairá un home armado de peles e pincéis, cara un xacando, xalundes. No seu ollo, un brillar de átomos. No seu labio, palabras por crear. Porque desta semente sairá un bosque infatigable e dun pequeno dedo un gran bisonte. E eu xa levo en min todas as estirpes, como a quen levase unha álxebra enteira, bordada, tralo en Vigo. Mesmo con carbóns nos ollos, mesmo cunha alma aferrada ao chumbo, mesmo de verbas minerais empantanadas, sairá o meu diamante, radial, aínda que pouco feito, embrutecido de tanto ser, perante os días. E das cousas pequenas faránse as torres, para que da torre saia un grande puño, e nese puño aniñará un pardal, sendo cativo acadará o horizonte, e no horizonte abismarase o mundo cara un elo fantástico, que todo o xunte. E dese xunto faremos unto, e dese unto un todo lene, un ovo novo que deite leite, porque no branco bota raízo escuro, o carbón negro do que sairá o meu diamante. E sexa esta espiral do noso azar policromado, e tamén do mineral destino, que só este verso, rayar, pone. Con Bach, pois imos dar un salto de Bach a Battiato, vale? A Franco Battiato, que non, bueno, os dous europeus, pero de séculos diferentes, estilos completamente distintos, e a Vía Láctea de Franco Battiato.
un equipo experimental se preparaba al largo viaje. Somos provincianos de la Rosa Menor, de la conquista del espacio interestelar y vestidos de gris claro por no perderlo. Seguimos cierta ruta en diagonal por la Vía Láctea. Seguimos cierta ruta en diagonal por la Vía que, bueno, descubriste esa voz italiana fantástica, porque es galego, pero bueno, dalle a todas as nacionalidades, aquí damos de todo. Ben, decía Siri Hustvedt en Un mundo deslumbrante, unha cita, bueno, vou ler o final en inglés, porque estamos en horario infantil, e o final, para que entendades, pero dicía, todas as creacións intelectuais e artísticas, mesmo as bromas, as ironías ou as parodias teñen mellor recepción na mente das masas cando saben que nalgún lugar detrás dunha gran obra ou un gran engaño atópase a dick and a pair of balls. Esta cita bastante sarcástica e feminista de Siri Hustvedt pon en evidencia algo que se coñece en ciencia como efecto Mateo ou efecto Matilda, no caso das mulleres como efecto Matilda. Moitas mulleres ao longo da historia viron como a súa obra era eclipsada ou ensombrecida ou incluso atribuída a varóns. Por exemplo, hai unha astrónoma moi coñecida, Jocelyn Bell, que descubriu o primeiro radiosinal dun púlsar. E, bueno, ela era estudante e o premio Nobel, pois, deron yo ao home que estaba máis cerca dela, que era o seu director de tese, ela era doctoranda, a Anthony Herbich, no ano 74. E como ela, pois, hai outras mulleres, Rosalind Franklin, ao longo da historia da ciencia, Lise Meitner, ou as calculadoras de Harvard, bueno, que eran as mulleres que facían os cálculos máis complicados, as tarefas máis tediosas, a cargo de Charles Edward Pickering, que era o astrónomo, digamos, de cabeceira e o que, bueno, o que se facía eco dos descubrimentos. Entón, bueno, con este tema tiña unha lectura, non quería tampouco prolongar moito, pero xa queda pouquiño. Vou ler un cachiño nada máis dun poema que se chama, bueno, dos poemas da Bela Dormente, que é sobre o conto da Bela Dormente, pero, bueno, un pouco cambiado, non? E está aquí toda a bibliografía na mesa do Capitán Nemo, que espero, agradezolle moito ao Capitán Nemo que nos deixara o seu recuncho para poñer aquí as nosas pandeiradas, non? Un cachiño de os poemas da Bela Dormente. E que quero dedicar, pois, a persoa a que estaba dedicado originalmente, a Sandra. A Bela divesta de sí, carecendo de termo medio, do lupanar o palacio, do baño de Venus, a lepra, de Lilith,
a Santa Teresa. De Celestina a Dama do Unicornio, de Beatriz a Meretriz, de Liña a Punto, de Templo a Area, de Hipatia de Alexandría a Opo, de Telescopio a Cometa, de Rita Hayworth a Rexenta, de Deusa Branca a Grande Porca, lagarta, bicha, tonicela, loba, arpía, raposa, coella, solitaria Circe, co seu oco na marea. De todos os nomes do señor Cohen a todos os films do señor Allen, de nena do reverendo a lesbia nosa, da fada Melusina a Mesalina, a Mescalina e a 12 neus. En extremas vivo e amo, porque a miña razón non há razón no mundo. Nacín lágrima, sen saber que facía aquí. Nacín besta, sen espello, sen marcos desta especie, burla a mediocridade. Raíña con sorte, ou sen ela. Maquiavela entre a razón de Estado e a mazá podre no cesto. De Berenice a Ligueia, da Veladona ao Dalisca, Valquiria, Geixa, concubina, egua que irrompe nun cadrado onirismo, de aquí a lá, de arriba a baixo, de O a A, e serpenta, ova, esperma, alma, luma, carecendo de fin, intensamente. Estes poemas, bueno, este é un ciclo de 4 poemas que estaban dedicados, eran sobre a situación da muller dun libro que xa ten 20 anos, pero cada un deles estaba dedicado a 4 mulleres cercanas a min, a 4 amigas. E algo deso de estas mulleres, bueno, non me refiro a miñas amigas, senón esas mulleres que traballaron ao longo da historia e que viron como o seu traballo era atribuído a outras persoas ou eclipsado ou, bueno, atoparonse cun teito de cristal. Moitas delas dirían, eu non sei que fago aquí, como Rosalind Franklin, por exemplo, que é unha das mulleres que está detrás da fotografía pola que se descubriu a dobre hélice, non? do ADN, que está no interior das nosas células, nos nosos cromosomas, no núcleo das nosas células, e ela, pois, non se viu premiada, non? Por esa, en cambio, Watson e Crick, que foron os que publicaron o paper, pois foron os que levaron, digamos, o mérito. E, de feito, conta un deles, Crick, que Rosalind Franklin tomaba o té no cuarto das escolas. Había, bueno, nesas rituais que había, non? Que moitas veces é ritual nos que os homes poden estar e as mulleres, pois, non. E entón, bueno, pois había, tomaban o té e Rosalind Franklin, eu imagino iso, non? Unha científica, pois tomaba o té no cuarto das vasoiras. Ela preguntaríase, pois eu non sei que fago aquí, non? O sea, non sei que pasa. Igual te apetecía máis tomar un viño que tomar un té. E algo así é o que ven a dicir, máis ou menos, unha canción de jazz, de soft jazz, que non sei se é o que vos apetece agora, pero a mí o que me apetece cantar, de Nora Jones, di Don't Know Why. E vou coller a letra, por si acaso. E diría, pois eso, non sei por que non viñen, bueno, e di que o seu corazón está cheo de viño. E logo falaremos do viño, pero en principio imos cantar o que cantou Nora Jones con Don't Know Why I Didn't Come. Don't know why I didn't come. Let you buy the house so far. Don't
que no resto, igual algo máis light. Pois, despois deste paseíño polo soft jazz, queríamos dicir o do viño. Hai un físico, Richard Feynman, que describiu o que pasaba realmente a nivel químico co viño. Bueno, el comeza citando un poeta que é Omar Khayyam, un poeta persa, e sigue así. Unha vez dixo un poeta: unha copa de viño contén o universo inteiro. Se cadra nunca saberemos en que sentido o viña querendo dicir, porque os poetas non escriben para que se os entenda. Pero ao fe que se observamos un vaso de viño coa debida atención, vemos o universo inteiro. Aí están as cousas da física, o líquido que se arremuiña, os reflexos no vidro e a nosa imaginación engade os átomos. Evapórase, dependendo do vento e do clima. O vidro é un destilado de rochas terrestres. E na súa composición vemos o segredo da idade do universo e a evolución das estrelas. Que extraña variedade de elementos químicos hai no viño. Como é que chegaron a selo? Temos os fermentos, as enzimas, os substratos e os produtos. Velaí, no viño, atópase a gran generalización. Toda a vida é fermentación. Ninguén pode descubrir a química do viño sen descubrir, como Louis Pasteur, a causa de moitas enfermidades. Ben vívido é o tinto que imprime a súa existencia a quen observa. Se resulta que as nosas pequenas mentes dividen esta copa de viño, este universo, en partes, física, biología, xeoloxía, astronomía, psicología, etc. Lembren que a natureza non o sabe. Así que, a xuntalo de novo todo, sen perder de vista para que serve, a fin de contas, e que nos dea un derradeiro prazer, bebelo e esquecelo todo. Si, eu trouxe aquí unha botella de viño, un albariño, claro, xa que falamos de Ángeles Albariño, que se chama Ceo. Eu non bebo viño, entón eu compro botellas de viño só polas etiquetas. Entón non sei se é bo ou malo. E agora hai unha, na verdade, atopo cantidade de botellas de viño que teñen que ver coa astronomía. Son astrónoma aficionada e, claro, fíxome moito nesas cousas, que teñen pois, todas as lúas, ou que teñen o nome dunha constelación, ou que se chaman CEO, por exemplo, non? Ainda que isto tamén pode ser por CEO, en plan CEO, Community Manager, alto directivo, non? Jeff Bezos e tal. Pero eu creo que non. Aquí, como en Galiza temos a palabra CEO, que é das dúas, non? Eu prefiro que se xa o CEO celeste. E así que non podemos abrila e desfrutala aquí, como dicía Feynman, pero imaginamos a que pode saber ese CEO. Esperemos que ao séptimo CEO, a quen lle guste o viño, non? E precisamente falando do CEO, quería rematar cun poema, este o último texto que xa leo antes de tocar un par de cousiñas, que está, bueno, traía varios así para que elixirades, porque teño un sobre un tardígrado, outro sobre paxaros, pero creo que o mellor, despois da sala na que estivemos ensayando na sala Cornide, que está arriba, que é unha sala de experimentos, e tiña ali unha centola, bueno, non era unha centola, era unha araña de profundidade. Unha araña de profundidade, que era parecida unha centola ali aberta e tal. Bueno, non para comela, pero supoño para diseccionala ou estudala. Resulta que teño un dedicado a unha centola. Pois é ser versátil. E entón chamase Tanasa ao ceo, ese é o título. E realmente está inspirado nun poema, nunha fotografía. É deses textos que che piden facer, non? Hai un mariñeiro que é poeta, que se chama Antón Iglesias, Xosé Iglesias, que sae a pescar por aquí, pola zona, non? Polo mar de María Antonia, bueno, a pesca de baixura, non?
E entón, de cando en vez, bueno, estamos nun chat así de común, e sube fotos pois, das gaivotas, da Torre de Hércules, dos pulpos que pesca, ou, unha vez, un centolo tremendo, tremendo, ademais puxo así contra o sol, era unha cousa poderosísima, e chamou unha ademais Galicia Power, non? Titulou así. Entón pediron unos poemas para esa imaxe e eu fixen este da NASA, Oceo. Non sabía se eras centolo ou tola, pero andabas tan arrichada polo mundo. Tiñas un fado punxente como risco a volta do arrecife, co teu aire de nebulosa crustácea, un caldiño blindado en rosa dura, coa vida xa resolta aí neses fondos, polos que rebulías feito un petróglifo con patas, pensando, eu que sei o que, coas túas cousas centolas, veludas, bicudas, repoludas, nesa cabeciña que vale o que pesa. Meu rei, eras rei. Será a túa unha existencia gloriosa, da NASA ao ceo, pasando polo sistema digestivo dun sapiens. Que honor, invertebrado, que honor. Pois non sei o que che diga. Só agardo que tras ese acuario no que te me conectas como unha neurona peluda, non vayas dereito o estómago de calquera imbécil sen estómago que nos fai emigrar, pasar frío nas casas, esmolarlle a quen rouba, en suma, a calquera que poida pagarte, e te devores en moito aquel nunha cea chea de autocomplacentes sumas. Véxote cosmonautas de abismos mellores, así cho digo. Robotiño articulado, maja braquidáctila, a ver que polvo che metía o dente a ti. Contigo no horizonte non lle darás envexa ao mesmo astro rei? Cáncaro de lique, fucsia de albariño, cousiña brava da ría que me río ris, cacho de peito de serea, amor de Drake, a NASA que te anasa. Da NASA ao ceo, sí, quen o diría, meu rei, pasando polo sistema digestivo dun disque a poder ser Sapiens, de decembro de 2016. Así que, bueno, agora que se chegan as festas, lembrádevos un pouco dos pobres centolos antes de papalos. Que nos quedaba? Ai, Björk. Queríamos facer, así con este centolo, un homenaxe a Björk e a súa poesía pagana, non? Ela ten un tema que se chama Pagan Poetry e creemos que este entorno é ideal para cantar. Para non girarse.
Bueno, xa chegando ao final, hai unha canción que se chama, bueno, que eu escoitei cando tiña igual 17, 18 anos, e desas cancións que aprendes de memoria, nunca máis volves a escoitar. Entón, dixenlle a eles para facer este concerto, a ver se igual podían sacala, atopala e tal, e sacárona, non? E atopárona, e fixeron, pois, a súa versión de un tema portugués que se chama O Navío Feiticeiro. Pelas tardes, quando descem sobre os longes do alto mar, a tristeza e a saudade, feitas névoas a nascer, como a praia desolada, na esperança de avistar um navio feiticeiro que me venha socorrer. Os longes escumados que se perdem pelo ar, interrogam no horizonte qualquer nuvem a nascer. São as ondas inquietas, são as ondas solenadas que não sabem sobre estrelas sonhadas responder. E prometo-me a mim próprio nunca mais voltar à praia, pelas tardes a guardar um navio feiticeiro que eu sonhara que viria para mim, para me salvar. Mas se vejo que nas ondas lá por longe se desmaia, como a praia interrogando um mistério nevoeiro, à espera de um navio que uma tarde há de chegar. Pois pola nosa banda, moitísimas grazas pola vosa presencia, por respondernos tamén as preguntas sobre os nomes dos bichiños que atopaban Ángeles Alvariño, por, bueno, a saber da chuvia de estrelas, e non sei, nos pasamos unha noite agradable aquí neste, non sei se os peixes, hai un aí que parece que está enganchado, aí con Juanma, aí jurando o piano, e sí, está un pouco, va a haber que marchades que xa temos que dormir, non paran de dar voltas. Bueno, este lugar é realmente máxico, e quixemos traer un cachiño de cousas que estrelecen, de estrelas que se aparecen, como se aparecen os peixes, de investigadoras, de voces, de música, algunhas compositoras, como Björk, mulleres que tamén compoñen, que ás veces é difícil de atopar, ou sombras de plátanos e árboles que nos dan algo agradable, ou a lúa, ou textos de outras mulleres. Así que, por nos grazas, moitísimas grazas, de verdade, son tempos complicados, creo que todos temos fame de facer cousas e de acudir a eventos e de, facer algo que a verdade a mí apetecíame moitísimo, tocar, cantar con vos, que sempre é un placer. Tengo que agradecerle especialmente tanto a Fernando como a Juanma, pois a súa maravilla, que é un gozo tocar con eles. Quero agradecer a Javi e a Sandra, que están aí na parte técnica, tamén do vídeo e da fotografía.
fotografía, de novo a Casa das aos Museos Científicos Coruñeses e a Casa dos Peixes, agora en Finisterra en concreto, ao Capitán Nemo por deixarnos poñer todo isto. E queremos acabar un pouco navideños. Eu non sei se a vos gusta vos o Nadal ou non. Gusta vos o Nadal? Puxestes o árbore xa? Sí. Xa puxestes a árbore? Sí. Tamén. Bueno, esta non é unha panxoliña. Podíamos tocar unha panxoliña, verdad? Traemos unha panxoliña. Traemos unha canción de Johnny Mitchell que se chama River, que ten así como un recordo a unha panxoliña, pero sabes esa? Sí? Igual a Jingle Bells. Pero o que pasa que Johnny Mitchell, bueno, pois non estaba moi contenta ese Nadal, entón saiulle como un pouco melancólico. A sintonía soa Jingle Bells, eses cascabeis, pero son un pouquiño con saudade, coa saudade do navío da canción anterior, do navío feiticeiro, con esa saudade e con esa melancolía e o river, o río de Johnny Mitchell. It's coming on Christmas, the cutting down trees, putting up reindeer, singing songs of joy and peace. So I wish I had a river
disfrutade dos teos e que podedes, disfrutade, bueno, da familia, pola nosa banda, disfrutade das Xemínidas estes días, pola nosa banda, encantados de ter compartido con vos este cachiño de Estrelecidas no Acuario Finisterrae con vos. Moitas grazas.